Coas células que van nesta inxección, o berberecho acaba de entrar en contacto co cancro. Si, este e outros tipos de bivalvos poden desenvolver un cancro contagioso, unha especie de leucemia que se transmite duns individuos a outros a través da auga do mar. O porqué do salto duns a outros en que exista contacto físico é un proceso que se asemella ás metástases en tumores dentro do corpo humano. O proxecto Scuba Cancers, do Centro Singular de Investigación en Medicina Molecular e Enfermidades Crónicas da Universidade de Santiago, pretende desentrañar as causas xenéticas deste contaxio. Representan un novo paradigma no coñecemento do cancro, porque se trata de células canceríxenas que poden abandonar o individuo no cal se orixinaron, infectar a outro e desenvolver un novo tumor nel. Ademais, este proxecto ten un gran potencial para iluminar novos mecanismos xerais sobre a metástase en humanos. O exemplo dos berberechos sérvelles aos investigadores do CIMUS para abordar o modus operandi destes cancros transmisibles nas especies mariñas. Tratan de identificar que xenes nos berberechos están implicados na transmisibilidade do cancro entre individuos e as alteracións que propician a doenza. A diferencia dos humanos, onde os casos documentados de cancros transmisibles son moi excepcionais, esta particular metástase é moito máis común en animais. Dase tamén en cans e no demo de Tasmania. Ademais de axudar a identificar as causas das metástases mariñas, o mapa do xenoma do berberecho permitiría tamén combater outros patóxenos máis habituais das nosas rías. Scuba Cancers é un proxecto biomédico con aplicación na bioloxía mariña e a acuicultura, o que o fai único no mundo. Fixemos grandes avances na área de xenómica dos animais mariños, secuenciando o xenoma do berberecho e de outras especies animais afectadas. De feito, temos en marcha un par de iniciativas para trasladar este coñecemento ao mundo da bioloxía mariña e da acuicultura. Os investigadores do Scuba Cancers contan coa colaboración do Centro de Investigación Mariña da Universidade de Vigo, o Instituto de Investigacións Mariñas do CSIC e varias universidades europeas. Con este proxecto, o biólogo José Tubío foi o único investigador español na área de ciencias da vida que recibiu o apoio do prestixioso programa Starting Grants do Consello Europeo de Investigación en 2016.